o público, que nos acompaña hoxe por fin en Lugo. Que saiban todos que estamos aquí para máis cousas que para premios. Estamos aquí porque aínda temos voz e esperanza. Preguntando de que Romaría veño para que comigo bailen hermoser do meu contento. Se deixamos de usar o noso idioma nas nosas historias, calquera día nós acabaremos desaparecendo delas. Moitas grazas. De moces que vos quero ver bailar. O tempo de tropele, tropele, o tempo de tropele. Aranzazu Domínguez, por antes de nós. Tropele, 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 tropele. O lugar de Josolfre, onde eu aprendín e quero que se siga aprendendo a que para min é unha das linguas máis bonitas do mundo. Boas noites. Pepe Coira por antes de nós. E a amabilidade da Academia, que me honra con este premio, pero me honra moito máis co feito de ser finalista. Tempo de tropelear. Ahora mismo penso que si a nena pequena que veía Xabarín pratos combinados estaría flipando. 360 curvas. Cos pés na terra. Hibernarse das fillas de Casandra. Moisés Morales. A mellor longa metraxe é para Sira. O tempo de tropele, tropele, o tempo de tropelear. O tempo de tropele, tropele, o tempo de tropelear. Vin de moces que vos... Que orgullo de oficio, de profesión, de sector cho de talento, valioso, fermoso.